A xestión conxunta do libre marisqueo en Arousa antóllase complicada. A Asociación Rañeiros da Ría, recentemente constituída, integra tan só a 6 pósitos: a Illa, Cambados, Vilanova, Rianxo, A Pobra e Cabo de Cruz. Outras tantas confrarías resístense a sumarse á nova entidade ante a falla de consenso en algúns aspectos. O principal desacordo reside nos distintos xeitos de traballar o libre. As confrarías de que traballamos na boca da ría traballamos dun xeito moi diferente. Nós abrimos a nosa autorización polo inverno, eles abren a súa autorización polo verán, polo cal aproveitan o libre no inverno. Nós queríamos traballar de outra forma, aproveitar o libre polo verán, porque consideramos que se traballa moitas máis jornadas e moito mellor para os mariscadores, porque o tempo é moito mellor. Non ten que ver o libre da parte de dentro, que é cabío, boído e lombos de ulla, que aí traballase bastante dentro da ría e suele estar máis calma, que aquí en outras zonas, hai moita máis profundidade, e, polo tanto, calquer mal tempo que haba, sea mar de fondo ou sea vento, xa estorba, xa non traballas ben e perdes moitas jornadas de traballo. No caso de Ribeira, consideran que a súa integración tan só suporía un prexuízo para os seus asociados ou ter que pagar unha porcentaxe das vendas. Nós consideramos que así, que estamos como estábamos, cando ca gestión da Xunta. O único a nós que nos afectaría, pois que o porcentaje ese que pretenden aumentar ya aos mariscadores sería o único que nos afectaría a nós. O sea, estaríamos pagando o porcentaje que sea a maiores nas vendas do libre para quedar como estábamos. Porque en realidad quedamos como estábamos. O vigilar, cada cofradía vigila o seu frente. Normalmente os libres marisqueos están no frente das cofradías, sobre todo nos aquí en outras zonas, cofradías de aquí da Boca da Ría. Ante esta falla de acordo, dende a confraría de Ribeira, agardan que a Consellería do Mar exixa un maior consenso para a aprobación do plan. Aínda que non comparten moitos aspectos, valoran positivamente a iniciativa como primeiro paso para sentar as bases dun documento que inclúa as demandas de todas as confrarías implicadas na xestión do libre. No que sí todas coinciden en a necesidade dun plan integral de rexeneración en toda a ría para reflotar a actividade que nas últimas campañas se caracterizou pola escasa rendibilidade.